se non están de acordo, non se pode aprobar. A candidata de Alternativa Galega de Esquerda en Europa estivo esta tarde na Casa Sindical de Chantada nun acto de campaña de cara a seleccións que se celebran este domingo. Senra, que estivo ao fronte do sindicato Labrego durante dúas décadas, estivo acompañada pola concelleira Olga Otero, integrante da formación A Nova en Chantada. Otero presentou a candidata destacando a súa loita como a loita dos labre Lidia Senra fixe unha extensa reflexión sobre o contexto destes comicios e chamou a participación da cidadanía nas urnas. Unha participación que dixo parece non interesarlle os dous grandes partidos estatais e os seus socios europeos, populares e socialistas, co fin de que non se desmonte a arquitectura que dixo estas formacións teñen xa instaurada en Europa, A candidata da coalición AG, integrada por a Nova Esquerda Unida e Espazo Ecosocialista Galego, incidiu en que as políticas europeas afectan no día a día dos cidadáns en cuestións básicas como a asistencia sanitaria e a escola pública e repercuten directamente en situacións como o desemprego e o éxodo da mocidade por esta cuestión. Senra puxo a voz de alarma no Tratado de Libre Comercio con Estados Unidos, que está estes días na súa quinta rolda de negociación e que remata mañá, precisamente antes das elexións europeas. A candidata a la brega de profesión alertou de que as actuais políticas están a permitir este tipo de acordos que converten todo nun negocio. Salientou e que se non se frean están abocadas a poñeras explotacións agrogandeiras a competir cos prezos de grandes empresas no ámbito internacional e con dubidosos sistemas de producción que actualmente non están permitidos en Europa. Senra referiuse á falta de transparencia destes acordos de mercado. A cabeza de lista de AGE chamou os cidadáns a enfrontarse ás actuais políticas que levarán dixo a seguir as liñas da lesiva reforma laboral e o desmantelamento que xa se estaría a percibir dos servizos no medio rural.